Mar e cultura conforman un binomio perfecto que cada mes de agosto inunda a Ribeira. A sexta edición de Artemar desenvolverase esta fin de semana cun notable incremento de actividades con respecto a anos anteriores e a gran implicación do tecido asociativo e empresarial da vila. É uns días que están tan relacionados co noso haber mariñeiro, non? E ademais con muestras de arte e con unha chea de actividades que veñen sobre todo que traen aos seus rapaciños porque son unhas festas especiales que van a pasar moi ben. O pregón inaugural correrá a cargo do humorista Isi que dará o pistoletazo de saída a 4 días nos que o centro da vila se converterá nun gran mercado artesanal con máis dun 100 de postos. Teremos postos instalados en distintas rúas de Ribeira, así como en distintas prazas, e dinamizaremos tamén con actividades para os máis pequenos. Serán uns días que estarán moi cargados de actividades para os máis pequenos e, dende logo, que a animación é consolidar ese turismo, ser tamén un novo referente con esta feira que se ven celebrando ao longo dos últimos anos en Ribeira. Destacan entre a inxente oferta programática a ruta de tapas mariñeira ou os concursos de escaparatismo e decoración. Resaltar que haberá rutas de tapas mariñeiras, vai haber concurso de escaparates. O interés que temos dende o goberno local pois é que, como vos dicía, involucrar na participación e ambientar a cidade o máis posible pois a celebración que temos esos días. E, polo tanto, esperamos que a xente se implique e que oferten tapas, en este caso, dentro do sector hosteleiro, vinculadas, que a gastronomía este vinculada cos produtos propios que o temos do mar e que axuden tamén a poñer en valor toda esa gastronomía que temos, uns produtos estupendos de primeira clase. E, por outra parte, tamén resaltar o importante que é que os escaparates do noso comercio local estén ambientados de acordo con esta temática.